Sabías que o futbolín inventou no galego Alexandre de Fisterra? En 1936, quedou sepultado nun dos bombardeos fascistas. No hospital coñeceu moitos nenos incapaces de xogar ao fútbol, e pensou no futbolín inspirándose no tenis de mesa. Inventa o futbolín, inventa a tralla brava. Morría tal día como a hoxe do ano 2007. Por desgraza, debido a que houbo problemas coas patentes, nunca gañou nada con el. A orixe do futbolín é realmente confusa, xa que dous homes máis están acreditados con cada súa versión, Lucien Rosengart e Harold Searles Thornton. A versión de Alexandre cos xogadores cos pés separados é a que se usa normalmente no futbolín actual do país. Alexandre é coñecido como o inventor do futbolín no noso país. Sexa ou non así, foi sen dúbida quen o fixo popular a nivel estatal.